Entre aplausos e vaguas celebran que a Xunta descartase reabrir a mina de Touro. Os colectivos que dende hai anos loitan contra este proxecto megamineiro felicítanse hoxe polo seu traballo. Entenden que a forte oposición social foi clave para que o goberno galego recuase. Esta batalla si a ganamos. A xente unida, os ciudadanos unidos si poden conseguir cousas. A loita que se decía ao principio de David e Goliat, pois demostra unha vez máis que acompañados por toda a xente que está aquí e moitísima máis que non se pode ver e que non vai haber tempo nin de mencionar e a que lle estamos inmensamente agradecidas. Eu non vivirei os suficientes anos para agradecer a todos o apoio que tivemos. Segundo explican, a explotación mineira sería o detonante pro afundimento de moitos sectores productivos, entre eles a actividade da Ría de Arousa, da que dependen 30.000 persoas. A onda expansiva do que podía supoñer ese proxecto podía ser moi nociva para os nosos sectores productivos, dende o agro, a gandería hasta o mar. Dependemos moitísimo da calidad das aguas que baixa polo río Ulla. Así que estaremos moi atentos á calidad desas aguas. Os colectivos ecoloxistas advirten que este é só o triunfo dunha batalla, dunha guerra que se pode prolongar ata 2068. A concesión mineira está vixente até o 2068. Até entón, a empresa, a concesionaria, pode presentar moitos outros proxectos mineiros. Por iso, temos que ser conscientes de que espertamos dun pesadelo, pero o monstro segue aí. Pero tamén sabemos que se volven, non se van a encontrar cunha veciñanza dispersa e pouco informada, senón con un pobo unido e cargado de ferramentas para enfrentarse a eles. Agora queda por facerse pública a declaración de impacto ambiental que tumbou o proxecto e aí onde os colectivos poderán analizar os datos que levaron o goberno galego a acabar rexeitando a mina. A loita dos colectivos tampouco morre aquí, aínda lles queda por conseguir que se rehabiliten os terreos que ocupaba a antiga mina, un espazo degradado dende hai 30 anos no que nunca se actuou.